no noso país, no conxunto do Estado, non parece unha das prioridades deste goberno. As enfermidades, como xa se dixo aquí, nas prisións teñen moitas maior incidencia que no resto da sociedade, sobre todo cando falamos de tasas de morbilidade, de mortalidade relacionada con algunhas enfermidades infecciosas, como pode ser, xa se nomeo aquí, hepatite C, a sida, ou problemas de saúde mental, mesmo o índice de suicidios ou de toxicomanías. As cadeas, dende logo, o sistema penitenciario, desgraciadamente, non está deseñado na maioría dos casos para propiciar unha reinserción, cando falamos en que a maioría da poboación reclusa está formada por presas e presos comuns, que ademais entro que de ter facilitadas medidas sociales e mesmo sanitarias que facilitan esa manida reinserción social, en moitos casos vense afectados por sistemas que perpetúan pois, ambientes de desigualdade, incluso de mercadeo con drogas ou mesmo de falla de medios que propicien esta inserción. Hai medios para privatizar, pero semella que non hai medios para mellorar a situación real da poboación reclusa e dos traballadores e traballadoras públicos. Algunhas asociacións e colectivos, como xa se referiron as anteriores intervintes, teñen denunciado malos tratos, dietas ou alimentacións inadecuadas, que é outra maneira de maltratar, e incumprimento nos dereitos de acceso á saúde das persoas reclusas. Incumprimento que recolle, por exemplo, o propio informe da señora Soledad Becerril, que non é para nada de esquerdas, defensora do povo, que denuncia precisamente a dificultade, a desigualdade no acceso a algúns tratamentos farmacéuticos, como tamén pode ser o caso, por exemplo, e nomeoso aquí, dos tratamentos novos para a hepatite C. Denuncia a señora Becerril que existen persoas presas con tratamentos prescritos que non se están a recibir ditos tratamentos, dicindo, ademais, que o importe económico deberan satisfacelo as comunidades autónomas, pero estas son as que se negan a asumir precisamente eses custes, señor Santalices. Polo que pedía a propia señora Becerril ás institucións penitenciarias que se fixesen cargo dos tratamentos. Falamos que o 21% da poboación reclusa padece virus de hepatite C e que o 27,5% teñen tamén VIH-SIDA. Segundo o informe, só estaban accedendo a estes tratamentos o 2,8% da poboación reclusa susceptible, algo que confirmou a propia Sociedade Española de Sanidade Penitenciaria. Semella que finalmente tivo que ser, a min pareceme increíble, o propio Ministerio de Interior o que decidise dispoñer dunha pequena partida, pequena, para mercar algúns tratamentos dese fármaco Sovaldi que vostedes decidiron non ter acceso a un xenérico. É unha medida política, unha decisión política que vostedes tomaron, o Goberno Central do Partido Popular. Cando, pois, entendemos que este acceso debería ser normalizado para todas as persoas presas que teñan prescritos. Por que quedan fora esas persoas? Pois que aquí se negou a maior, a mí a verdade é que me parece algo moi grave. Por que hai 33 millóns de euros para privatizar a seguridade exterior dos centros penitenciarios, pero hai un nulo interese precisamente na sanidade e na saúde das persoas reclusas e un nulo interese para que o Ministerio de Sanidade financie o acceso aos tratamentos de hepatite C? Home, pois esos deben ser preguntas que deben ser aclaradas. Fai tres semanas en comisión eu mesma preguntei polos tratamentos e o acceso dos tratamentos de hepatite C na poboación reclusa e o señor Rubial, director de asistencia sanitaria, o xerente do Chubi, negoume a resposta, non quiso respostar, silencio. Parece que o interese das persoas presas pois queda en segundo lugar. Tamén este grupo ten reclamado poder entrar nesas institucións penitenciarias, dende que estamos neste Parlamento, unha vez cada ano solicitamos a visita ás institucións penitenciarias e cada ano nos negan esa visita. Posteriormente a estas negacións, o que fixemos foi trasladar a petición a través do Ministerio, pero desgraciadamente tamén nos negaron esa petición de visita porque consideran que só poden entrar deputadas e deputadas do Congreso dos Deputados e Deputadas. E, polo tanto, obviamente, isto entendemos que é un atropello no exercicio das nosas obrigas como deputadas e tamén entendemos que as persoas presas teñen que ter o dereito garantido á saúde igual que o resto da cidadanía por cuestión de dereitos humanos e, obviamente, imos a votar a favor desta proposición non de lei.